Onte mesmo quedou constituída a Comisión Sectorial de Turismo e Cultura, un novo órgano do partido que terá como principal obxectivo actuar como unha nova canle de transmisión directa de información entre o sector turístico e o goberno galego. Entendemos que a creación dunha comisión deste tipo é o mellor xeito de aproveitar as oportunidades de mellora dos profesionais do sector turístico. Eles poden nos brindar todas esas oportunidades e podemos facer así que isto repercuta no beneficio de todos os galegos. A comisión está conformada por 8 persoas, todas elas boas coñecedoras tanto do sector turístico como cultural e que traballan en distintos ámbitos do turismo e cultura en Galicia. Deste xeito, poderán aportar as súas diferentes sensibilidades e puntos de vista. Mais esta é unha comisión aberta, na que se incorporarán outras persoas coñecedoras do sector dende distintos ámbitos profesionais e tamén territoriais, coa intención de cubrir así todas as necesidades no ámbito turístico e cultural en todo o territorio galego e desde aspectos salientables no turismo como son a cultura, como son a promoción, a ordenación e, por suposto, tamén o apoio ás empresas do sector. Como é evidente, a preparación do vindeiro xacobeo será un dos eixos fundamentais nos que tamén traballará esta comisión ao lado do sector. Nestes momentos, o Goberno galego traballa sen descanso para que o xacobeo de 2010 se converta no mellor da historia. Nunha cita inesquecible que ten que situar a Galicia na élite do turismo internacional. Trátase dunha oportunidade que, ao contrario que os nosos antecesores no goberno, nós non imos ignorar. O xacobeo non é só un evento religioso. Nós non podemos perder un só minuto en traballar no Plan Xacobeo 2010. Por isto será prioritario para a Comisión Sectorial de Cultura e Turismo. Dentro do actual goberno lévase feito máis nestes últimos 100 días que nos últimos 4 anos de goberno do bipartito. Polo tanto, o Xacobeo 2010, que representa unha oportunidade única non só para poñer en valor os camiños de Santiago, senón tamén para mostrarlle a nosa comunidade ao mundo, é un ben intangible que sabemos que temos que aproveitar e que traerá beneficios aos galegos máis aló do propio Xacobeo 2010. A misión da Comisión consiste en establecer un contacto permanente, fluido e continuado co sector,
necesidades e as oportunidades que existan e transmitirllas dun xeito rápido ao goberno galego, coordinando así as políticas do goberno en materia de turismo coas inquedanzas e as necesidades do sector turístico. Deste xeito, pretendemos acadar a sincronización idónea entre sector e administración, unha fórmula coa que lograremos que o sector turístico gañe peso no Produto Interior Bruto galego, aumentando polo menos un 1,5% por enriba do 12% actual, aumentando tamén o seu peso no emprego total, que xa supón un 13%, e xerando postos de traballo de calidade para moita xente. En definitiva, que actúe como un dos principais motores de arranque para que Galicia saia da crise económica na que estamos inmersos, algo no que o Partido Popular de Galicia non pensa escatimar esforzos.